Estamos rematando xa esta nova entrega, pero como sempre queremos despedirnos en positivo, con alternativas, porque a velas hainas. Esta é a sección fixa Economía Ecolóxica da man da nosa compañeira Mose Valencia, que esta volta vai nos falar de banca ética con Fiare. Ola, Sabela. Grazas por estar na Ecocalde en nome do Grupo de Iniciativa Territorial Galiza Sur de Fiare Banca Ética. Fiare Banca Ética é unha ferramenta financeira para a transformación económica. É unha sociedade cooperativa en mans da cidadanía organizada e que fomenta a cooperación e a solidariedade. Son estas as características que fan de Fiare un banco diferente aos demais, Sabela? Hola, bo día. Bueno, e grazas a vos por esta entrevista e darlle difusión tamén a Fiare. Na miña opinión, Fiare diferenciase de outros bancos e mesmo outras alternativas de banca ética en varios aspectos que para mí eu considero de moito peso. Para min o esencial é que é un banco cunha estrutura cooperativa. É un banco cooperativo e este feito favorece a participación, non? A participación das persoas. E este é un dos pilares fundamentais de Fiare. O capital social que as persoas socias achegamos no momento de asociarnos é o que permite a capacidade do banco para dar crédito ás persoas, non? Ás organizacións, de maneira que elas podan levar a cabo os seus proxectos. Son proxectos que sempre están valorados desde unha dobre perspectiva. Por un lado, a económica, comprobase que estes proxectos teñan unha viabilidade económica, non? Unha operatividade, e tamén desde o punto de vista ético-social. E isto quere dicir que cada proxecto que Fiare financia ten que cumprir unha serie de criterios ético-sociais, é dicir, que teñan un impacto positivo na sociedade. Para min isto é moi importante, non? Son proxectos ligados á inserción laboral, á agricultura de proximidade, á agroecoloxía, ao consumo responsable, proxectos educativos e culturais eu penso que ser socia de Fiare é un acto político, porque Fiare, máis alá dun banco, é unha ferramenta de transformación social. A min, no meu caso, ser socia de Fiare tranquilízame no sentido de que a min é un banco que me dá tranquilidade. Eu sei que cos meus cartos están financiando proxectos que non están colaborando de ninguna maneira por exemplo, coa industria armamentística, ou que non están atentando contra o medio ambiente ou a natureza, que os hai. En definitiva é iso. Síntome parte, ademais, dun grupo de persoas que deixan a un lado o individualismo tan presente hoxe na nosa sociedade e que formo parte dun grupo de persoas que traballan na procura do ben común e tamén na construción dun mundo mellor. Sí, Isabela, e ademais de todo o que nomeas, que non é pouco, citar ou subliñar a importancia da participación desas persoas socias, como dis, non? Precisamente o pasado sábado, 22 de maio, celebrouse a Asamblea Anual de Fiare Banca Ética. A Asamblea como ferramenta para a participación social das persoas socias que xogan ou xogades un importante papel nos procesos de decisións democráticas. A estrutura organizativa asociativa está baseada en 5 áreas territoriais que inclúen os grupos de iniciativa territorial de Galiza. Cal é a función destes grupos territoriais? Ti que estás integrando e representando neste momento, nesta entrevista, o Grupo Territorial de Galiza Sur. Mira, os grupos de iniciativa territorial son algo así como un grupo de activistas de Fiare que traballamos como a un nivel máis local, non? Dende os GITS se contribúe á difusión da cultura das finanzas éticas, se organizan actividades relacionadas con temáticas sociais e tamén co financiamento ético, e coñecemos e temos contacto con proxectos reais que están financiados por Fiare, se traballa tamén moito en rede con outras entidades e colectivos que tamén consideran que a economía
é unha ferramenta de transformación social. Non sei, é moi importante enfiar ese traballo en rede, non? Como dicía antes, se traballa en conxunto, non? Pola mellora da sociedade e ese traballo colaborativo con outras organizacións, con outras entidades, tamén é unha cuestión que Fiare ten moi presente e que o caracteriza, non, a este proxecto. As garantías que se outorgan a Fiare Banca Ética están amparadas por ampla normativa, é dicir, aquelas persoas físicas ou xurídicas que se acheguen a Fiare poden gozar da tranquilidade de estar nunha banca ética responsable, solidaria e ademais normativizada, digamos, non? Entón, que debe facer unha persoa física? Que debe facer unha persoa física ou xurídica que queira ser socia e cliente de Fiare en Galicia? Bueno, calquera persoa que estea interesada pode contactar a través de... Bueno, é moi simple. Todo socio, toda socia fai unha aportación, unha achega social, de capital social, que, como dicía antes, é o que vai colaborar, non? Para que haxa crédito, para financiar tanto as persoas como os proxectos das entidades e se pode abrir conta ou ser simplemente socio. Na página web de Fiare podemos atopar a posibilidade de achegarnos a información do noso guid territorial aquí en Galicia ou noutros territorios noutras comunidades autónomas. Ademais, tedes unha amplia presenza nas redes sociais, na que tamén se pode acceder, digamos, a un correo electrónico para contactar e para resolver aquelas dúbidas que teñamos respecto a ser clientas ou socias de Fiare Banca Ética, porque de momento as oficinas físicas en Galicia non hai presencia desas oficinas físicas, verdade, Isabela? Non, de momento non. De momento só hai en Barcelona, en Madrid e en Bilbao. Bueno, sí que interesa que cada vez haxa... Eu penso que esa confianza e esa transparencia, non, que xera Fiare, pola participación que facilita, non, que favorece aos socios, é o que tamén contribúe a que o banco sexa máis viable, non? Cada vez, e que cada vez tamén teña máis socios e socias. Entón, animamos as persoas a que se integren nun banco que... Claro que sí. Claro que sí. E como dicías, é tamén un acto de responsabilidade contribuir e asociarte a este tipo de entidades bancarias alternativas e que non seguen os mesmos, digamos, as mesmas reglas que os bancos convencionais que están como están. Ademais, Sabela, moitas grazas por participar, esperamos verte pronto, esperamos que Fiare siga crecendo. Eu mesma son tamén cliente e socia e estou moi contenta de ser compañeira do guid e de contribuir, de pôr o noso graniño de area a algo alternativo e necesario. Gracias, Abela, bo día. Moitísimas grazas a vos. Bo día.